Os cursos de recuperación de puntos dotarán de 4 puntos ás persoas que os realicen. O uso do teléfono móvil ou volante é unha das principais causas de perda de puntos no carné. Non todos os condutores contan coa totalidade de puntos no seu carné. Para evitar sustos e non quedarse a cero, moitos optan por acudir a cursos de recuperación que na comarca se dan en autoescolas como a de Martiño, en Boiro. Neste centro fanse cursos de recuperación de puntos ou recuperación do permiso de conducción e, bueno, o volumen que temos de xente pois vai variando. Podemos encontrar cursos nos que de repente se che apunta moita xente, outros pois un pouquiño menos, pero a nosa filosofía é poder que a xente poda recuperar tanto os puntos como o carné. Entonces damos as facilidades de facer cursos ou pola semana, en fin de semana. Houbo cambios neste procedimento e agora, en vez de recuperarse 6 puntos ao rematar o curso, súmanse 4. Non influye realmente no volumen de xente que podes ter. A xente ven igual que antes. Hai condutores previsores que fan o curso con marxe e outros que agardan o último momento para recuperar puntos. Hai de todo, hai xente que anda ao límite cos puntos e espera a última hora e xa chegan a estar en situacións complicadas moitas veces. E despois hai xente que non, hai xente que directamente cando ve que pode facer un curso e recuperar 4 puntos xa ven. Por sorte, hai condutores que non repiten, xa que unha vez recuperados os puntos non volven a perdelos. Realmente hai xente que creo que prácticamente non vamos a volver a ver por aquí, porque non é unha situación agradable, digamos, estar aquí, nin económicamente. Sí que efectivamente, pois, sobre todo nos cursos de recuperación total, daste conta de que hai xente que non vai a volver porque sí que se sensibiliza, escoitando, bueno, as clases que se imparten e máis aos propios compañeiros. E apunta que a xente que máis acode a realizar estes cursos é de mediana idade. Eu poñería máis de 40 e pico anos, aí un grupiño de xente que nos notamos que sí que está sin carné. Moito teléfono, por exemplo, sí. Aí ese grupo de edade coincide que moitísimos manipulación de teléfonos móviles e, bueno, despois o de sempre, tasas de alcoholemia e cousas destas. Para recuperar os 4 puntos é preciso acudir ás 10 horas do curso que se fai en 2 días, formación que ten un custo de 250 € para cada condutor.